nacional. Non fixo nada máis que pensar por si mesmo. É o que non nos queren permitir. Nós, como traballadores, vendemos a nosa forza de traballo, pero temos dereito a pensar e a actuar como nós consideramos que temos que pensar e actuar. Hoxe estamos aquí, defendendo a Alberto. Mañá estaremos onde está a falla. Apoyo.